Bos días a todos e a todas. Eu son Diego González e hoxe viñemos a falar sobre Vento Ferido, un libro de narrativa composto por unha ducia de relatos breves, escrito en galego polo ourensán Carlos Casares Mouriño, escritor galego nacido en 1941, recoñecido como unha das figuras máis importantes da narrativa. Foi publicado por vez primeira en 1967 pola editorial Galaxia. E tres dos relatos, cando cheguen as choivas, Monólogo e A garda longa ao sol, foran xa publicados no número 7 da revista Grial, correspondente a xaneiro, febreiro e marzo de 1965. O libro apareceu sucesivamente nas coleccións Illa Nova, Galaxia Narrativa e Biblioteca Carlos Casares. Foi publicado en inglés co título Wounded Wine pola editorial Planet, traducida por Rosa Rutherford en 2004, en castelán co título Viento herido polas editoriais Alborada e Punto de Partida e en esperanto co título de Buen día vento pola editorial Espero. Hai tamén traducións de algúns relatos ao italiano e ao inglés, e debemos destacar tamén que foi inspirada no libro, en 2015, unha curtometraxe dirixida por Miguel Grandío. Vento ferido, de Carlos Casares, adscríbese ao canon da nova narrativa galega. Non obstante, aínda que a crítica soe vincular Vento ferido a este grupo, observamos nos relatos que esta obra ten influencias de autores galegos da tradición anterior. É imposible facer un análisis de evolución dos persoaxes, pois en cada un dos relatos estos son distintas persoas, aínda que con rasgos similares. E cada relato ten unha extensión entre 2 e 5 páxinas. Todos os relatos están ambientados na metade do século XX, no rural galego. E agora, deixo-vos un pequeno curtometraxe. Vento ferido. Un libro formado por 12 relatos onde atopamos temáticas moi diversas que van de dramáticas vinganzas. Ai, rata, ves ao río. Xogamos aos submarinos. E entón, alá, cando pase, pecho as pernas e queda preso polo pescozo. Pouquiño a pouco, pase niño como as moscas da pileta. Morte. Atoparno coa cara desfeita como un tomate estoupado. Violencia. Pegueime a el, saquei a subela e metinlle aquí na virilla. Despois tirei para arriba ata sentir as mans quentes de sangre. Cabíalle un puño polo buraco. Ata historias de amor donde os namorados acaban separándose. E que será de Anne? Non a volverá a ver? Nunca máis? Nunca. Mira por última vez, porque agora sabe, xa que por moito que agarde, el non virá. Aparecerá polo fondo, dobrando a esquina da Castellana, collida da man dun rapaz. E relatos que incluso removen un sentimento de pena no interior do lector. O avó agarda ao Milo, contento, só ao teléfono. Era o señorito Milo, di que non pode vir. Pregunteille a mamá, vou quedar cego? Respondeume, non, pero non yo creo. Vento ferido é un fermoso libro que chama a reflexión do lector e está formado por breves relatos que nos permiten gozar de historias ao completo. Recomendaríao, sen dubidalo, como medicación a todas aquelas persoas que busquen unha cura para o aburrimento.